Imos a facer un xogo chamado O Diamante. O diamante consiste en facer dous equipos, os ladróns e os policías. Os ladróns teñen que ser un máis, se somos impares, teñen que ser un máis os ladróns, pero ou senón tería que ser o mismo número de cada equipo. Facemos os equipos. Os ladróns deste lado e os policías deste lado. Nós somos os ladróns e nós temos que levar o anillo, a joia, e temos que levar un ladrón nas mans así pechadas e todos temos que disimular que temos nas mans. Nós somos os policías e teremos que intentar pillalos antes de que cheguen a esa portería. Esta liña marca a mitade do campo. Aquí estarán os ladróns e aquí os policías. Empezamos a xogar. Gañamos os ladróns porque Daniela tiña o anel e entrou na portería sin que os policías os pillaran. Hai 3 minutos para que os ladróns cheguen ao noso territorio e se metan dentro da portería. E se acaba o tempo e os ladróns non chegaron co diamante á portería, punto pos policías.